Ola, eu son Xosé e isto é Mama Asunción. Mama Asunción é un proxecto, bueno, un pouco tolo, todos nos dicían eso, que estábamos un poquillo tolos, e se cada teñen razón. Despois de varios anos fora, de 6 anos vivindo en Barcelona e 7 en Nova Zelandia, en Auckland, Fanny e máis eu volvimos aquí a Silleda e decidimos arrancar con este proxecto. Que é un proxecto que se sustenta sobre tres principais ideas, que son o produto ecolóxico, produto local e sobre todo non, pero tamén produtos en envase. Apostamos polo granel e tamén por envases reusables e sostibles. Pois desde arroces, produto doce, fariñas, bueno, os clásicos que podes atopar nunha tenda de granel. Temos tamén, pois, por exemplo, moita cosmética orgánica, moito xabón, moita aromaterapia, tanto de Galicia como de Portugal, tamén nos gusta moito apostar polo produto portugués. Temos o produto de horta, todo el ecolóxico, pois hortalizas, froitas, moita artesanía local tamén, apostando polos produtores locais, que queremos ser un escaparate dos creadores da nosa zona, e intentando ser unha tenda pois, como eran as tendas de antes, un ultramarinos dos de antes. Se cadra un pouco coa perspectiva dos tempos de Instagram, pero si intentando ser unha tenda desas de antes, as que ibas, e había un pouquiño de todo. Pois iso pretende ser Mama Asunción.